O Partido Popular de Pontevedra non recorrerá ao orzamento municipal de 2021, así o anunciou hoxe Rafa Domínguez. O voceiro popular segue defendendo que a tramitación deste documento foi irregular, pero cree que a paralización cautelar dos presupostos provocaría un gran prexuízo económico na cidade. La sola posibilidad de que un perjuicio tan grande se produzca en empresas, en particulares, en autónomos de nuestra ciudad, además, en el año de la pandemia, un año tan económicamente tan complicado, obliga al Partido Popular a asumir una posición de responsabilidad y no tramitar un recurso judicial contra los presupuestos del Concello de Pontevedra. Lo hacemos por un acto de responsabilidad, porque el efecto que podría tener en algunos casos sería devastador, y lo que no quiere el Partido Popular de Pontevedra es en ningún caso perjudicar a los pontevedreses. A pesar de non recorrer aos presupostos, Rafa Domínguez asegura que as contas municipais non cumpren coas normas mínimas exixidas por lei e non garantiron a participación cidadá. Han incumplido la obligatoriedad de tener rechazadas o aceptadas las alegaciones antes de la convocatoria del Pleno. Han convocado una comisión de Economía urgente y extraordinaria sin dar el motivo o explicar por qué es urgente y extraordinaria, lo que dice la ley que tiene que ser, con un informe del secretario que dice que tiene que ser así, si no la comisión es nula de pleno derecho. Y además han rechazado una alegación sin que tenga todos los informes convenientes, según nos dice Intervención. Os populares aseguran que esta é unha demostración máis da nula capacidade por parte do Concello para tramitar o orzamento municipal. Pero cren que o máis importante neste momento é estar do lado das empresas e veciños da cidade.